claro, xusto hoxe hai partichelas. Que quere decir isto? Que o mellor, dependendo das partichelas que saian, isto pode cambiar, porque se sai o subes ou baixas, pois todo pode pasar. Pero, a ver o que pasa, imos coas partichelas deste momento para saber quen pasa definitivamente a final deste quinto programa. Quen vai comezar elixindo? Lito? Vai empezar Diego, claro, empezo eu. Empeza Lito, porque acaba de cantar Sabela, empeza Lito. Veña, Lito, escolle un número, vale? Que máis se me dá a escoller. Por qué? Porque sí, moitas veces escollo mal, por Pois eso. ou escolles ou paso ao seguinte, No, o 3 xa, veña. O 3, veña. O 3. A ver o 3. Lito! Un carameliño! Como a mí son un carameliño. A ver, están todos temblando pensando que vai salir o subes ou baixas, que pode sair, pero non che tocou o subes ou baixas. Sabedes que aquí a quen lle toca o subes ou baixas a quen é? A Blas. Sempre lle toca a Blas, de verdade. Lito, carameliño, tes algo pensado ou ainda non? Ou é sorpresa? Estou pensando, pero eu penso rápido. Peña. Entonces, eu xa teño claro. A quen lle vas dar o carameliño? Pois, o carameliño, eu creo que esta noite, sí. Lógicamente, eu teño que mirar por o meu... Claro, por a túa escudería. Por os meus afillados. Eu creo que o carameliño esta noite, con teu permisos, sabe, creo que lle fai falta a Carlos o carameliño. Moi ben, Lito. A ver, non sei cal vai ser o carameliño, pero xa que ten ese deber aí que lle mando o Iago de cantar quieto e cos ollos pechados, e pensas ao mellor darlle un tema para iso? Sí, a verdad, eu vou facer outra cousa. A ver. Porque creo que el ten tablas xa nos escenarios, creo que lle falta acostumbrarse a este escenario que é especial. Claro, ao final parece que non estamos todos rindos, pero aprétanos o casunsillo todo. Moi ben explicado, Lito. Entonces, quedo que así queda claro. Entonces, o que vou a propoñer eu, se a dirección non ten problema pode ser, e máis, se é o carameliño podo pedir o que queira, claro, non? ti mandas. Bueno, pois que na canción do próximo programa estemos os padriños no escenario, facendo coros ou bailando, facendo coros. Quero estar gol para que sinta esa seguridade e ese apoio. Moi ben pensado. Parece ben? Maravilla. Pois moi boa elección, porque o xurado estalle pedindo continuamente que estea máis seguro no escenario. Se vos estades ao seu arredor, seguramente que el se sinte máis seguro e ata pode ser compatible co que pide Iago, de que estea el quieto, cos ollos pechados e vos detrás. Xa abrimos os ollos nós. De todas maneiras, só unha cousiña. Que? Que veña Alejandra, Noli, dame igual, pero Saavedra non. No. A ver o que pasa, Lito. Isto será sorpresa para o vindeiro programa, Vale. Grazas, Lito. Parabéns, Carlos. Moitos parabéns. A ver, Blas, podes escoller número. Por favor, É que xa me poño nerviosa. A ver, un 2 ou 4. Vou coller o 2. Creo que non tamén. O 2. Por favor, O 2. O reto! ¡Qué liberación! Por lo menos non é subes ou baixas. No, é que lembramos a xente que xa nos seguiu nas anteriores edicións que sempre tocaba subes ou baixas a Blas. Sí, bueno, estaba abonado subes ou baixas. Como vas plantexar o reto? Bueno, vamos a ver. Eu teño como, igual que Lito, eu teño que ver un poquillo pola miña escudería, polos meus compañeros, polo meu equipo, que teño aquí dous cracks tremendos, pero teño que tamén reconocer que hai unha concursante que vexo con unha rival de máis de altura. Entonces vou a propoñer o reto a Lucía. Lucía! E creo que ademais este reto que lle vou por poñer a Lucía, Antón vai mo agradecer. Dígame. Porque o que lle vou a pedir a Lucía para o próximo programa é que nos cantes unha canción en galego. Wow. Sí que é un reto, sí. A nosa Lucía do Bierzo.
A ver, Alejandra, ti sabes que estos dos retos a veces poden ser retos ou a veces hasta é beneficio, depende como a concursante o traballo, que non temos dúbida de que Lucía o vai traballar moitísimo. Seguro. Non o ves como un reto xa, non? A ver, traballa moito, que es disti, así que a demostralo dalo todo. Lucía, preparada para estudar galego? A topísimo. Xa está. Lucía pode con todo. A ver, imos con Barbazán, Diego Barbazán, a ver se sae os subes ou baixas ou non. Diego. Pois o 4. O 4. Pois veña, imos co 4. Nada, liberaches. Alejandra, como che sai a ti o subes ou baixas, pois... No, por favor, no, O un, só queda... No, por favor. A ver, o número 1. Nada, moi ben, moi ben. Definitivamente os finalistas Lucía e David, parabéns. Imos recordar como foron as súas actuacións desta noite.